porque despois a ver que atopades de peculiar ou de diferente á vida real, a ver se vos parece que hai algo que comentar con respecto ao sentir, vale? Esta obra titúlase Unha entrevista de traballo. Bernardo é un home que vai facer unha entrevista de traballo. É recibido por Teresa Mann, xefa de persoal, unha muller de 40 anos na apariencia moi segura de si mesma. Bo día. Bo día. Veño polo anuncio. Ben, séntese. Como se chama? Bernardo. E vostede, señor ou señorito? Chámame Bernardo Delgado, señor de Pérez. Ben, debo dicirlle, señor de Pérez, que a nosa empresa non lle gusta entregar homes casados. A verdade é que temos varios de baixa por paternidade e isto creanos bastantes contratempos. Entendemos que as parellas xóvenes queiran ter fillos, por iso mesmo, en igualdade de condicións, preferimos contratar mulleres. Entendo, señora, pero xa temos 2 fillos e non queremos máis. Ademais, eu xa fixen a vasectomía. Ben, nese caso, sígame. Que estudos ten vostede? Un ciclo de auxiliar e servizos administrativos. Gustaríame ter rematado o bacharelato, pero na miña casa éramos 4 e como é natural, os meus pais deron prioridade ás rapazas. Teño 2 irmás médicas e outra coronel. Que experiencia profesional ten vostede? Traballei durante un ano de administrativos e pinturas colorinsa, pero cando casei, deixeino para ocuparme da miña esposa e dos fillos. A ela non lle gustaba que traballara fora de casa. Ademais, a miña muller é enxeñeira de telecomunicacións e non facía falta que eu traballara. Nese caso, señor de Pérez, supoño que vostede deseará un salario que complemente uns cartiños para eses gastos que a todo home lle gusta hacer. Roupa, perfumes, vamos, eses caprichos que tal vez a súa muller non lle permiten. Para comezar, ofrecemos o contrato de traballo de 6 meses e 500 euros mensuales. Ademais, se nestes 6 meses o seu rendimento iguala ao das súas compañeros na empresa, asignaremos as mesmas responsabilidades e, polo tanto, o mesmo salario. Nesta empresa non nos gusta discriminar a ninguén. Parece que razoable? Si, e agradezolle que me permita demostrar que podo facer o meu traballo tan ben como unha muller. Ainda hoxe atopas empresas que pensan que por ser home vas traballar menos. Ben, nese caso, en día os daremos unha resposta. De todas maneiras, se non permite outra emenda, sería un honor poder contar nesta empresa un home tan atractivo como vostede. O señor de Pérez saiu moi contento da oficina e tiña a sensación de que causara boa impresión. Teresa Marcos e a directora xeral decidiron que contar con un home de aspecto juvenil atractivo como o señor de Pérez podría ser moi importante en un departamento de ventas no que a maioría das clientas eran mulleres de mediana edad. Pasados uns días, e xa na casa familiar, a esposa de Bernardo, sentada vendo a prensa, e o home limpaba un pouco. Casi os quedo. Aquí te despedido, encanta que non te verdade na empresa. O señor de Pérez recibe unha carta que di así: estimado señor de Pérez, temos o placer de informarse que pode incorporarse a nosa empresa mañá, día 9, onde firmará o contrato conmigo. Lembramos, sin ánimo de molestar, preséntese con actual e atrevido persoal máis. Un cordial saúdo á xefa de personal. Noraboa.